Boa tarde a todas e a todas, benvidas a unha nova charla do Grupo Naturalista Hábitat. Hoxe estamos David Chas, Paula Moure e o que son Roi Cuba, presentando a saúde dos ríos do norte de Galicia. Imos a presentar os resultados do proxecto Vixias dos nosos ríos para a Mariña. Mañá faremos unha presentación similar, enfocada para os ríos do norte da provincia da Coruña. Bueno, sen máis, imos aló. Nesta presentación, imos a falar dos seguintes apartados. Un pouquiño de introdución ao proxecto Vixias dos nosos ríos e cales son os nosos obxectivos e metodoloxías, pero o fundamental de hoxe é ver neses ríos cales resultados obtivemos, tanto dos obradoiros, das análisis que fixemos neles, como dos resultados en canto a participación, en canto a voluntariado, o número de kilos de lixo que retiramos dos ríos e de especies exóticas invasoras, e tamén faremos unhas conclusións e un agradecemento. Ben, o proxecto Vixias dos nosos ríos é un proxecto de ciencia cidadá que comezou o ano pasado no Grupo Naturalista Hábitat, facendo 15 ríos da provincia da Coruña, e que este ano ampliamos a provincia de Lugo para facer 6 ríos da Mariña de Lugo. A ciencia cidadá supón que teñamos que empregar ferramentas científicas, pero adaptadas para o público xeral, incluso para colectivos que non teñen tanta formación como poden ser rapaces que están en centros escolares en niveis incluso de primaria, non? Aínda así, grazas á súa colaboración, vamos a medir algúns parámetros científicos que basicamente son os tres seguintes: o bosque de ribeira, os macroinvertebrados e os físico-químicos. Con isto podemos saber cal é a calidade do bosque de ribeira, cal é o estado ecolóxico do río en cuestión, mediante a utilización de bioindicadores, que son os macroinvertebrados, aqueles animais que viven na auga e que somos capaces de ver a simple vista, e os físico-químicos, que nos van a dar un resultado de como está a auga en ese preciso momento. Unha vez que facemos as nosas visitas previas aos ríos, que facemos os obradoiros, que analizamos o estado do río, detectamos cales son os principais impactos. A partir de aí, facemos as actividades de voluntariado ambiental, que normalmente o obxectivo de Vixias dos nosos ríos é eliminar algunhas das súas ameazas, como poden ser as especies de flora exótica invasora e tamén o lixo cando está presente no río por causa do ser humano, lóxicamente. Ben, vamos a ver cales son os ríos da Mariña. Durante as nosas visitas, en moitos casos, sempre un disfrute, non? Facer un traballo que estamos facendo. Moitas veces nos traíamos algunha decepción, pero outras, hubo casos como, por exemplo, o Masma, foi un río que nos gustou particularmente. O Landro tiña moitísima cantidade de todo, foi un susto tamén, despois o desgranamos un poquinho máis. O Cobo e o Xunco tamén, por circunstancias de estar cerca de estacións de depuración tamén, nos dou alguna que outra sorpresa. O Ouro de Lán, xa buscamos un perfil de río que ao mellor non tuvera ese perfil de bosque de ribeira, escollimos un río que fora un poquinho máis de prado húmido. E o Centiño, tamén nos vamos a falar máis adiante, os resultados tamén dependendo do tramo onde fixéramos o análisis, non? Normalmente, os ríos non é o mesmo no seu nacimento que na súa desembocadura. E, é o Masma que xa vos falamos antes. Temos aquí xa fotos. No Masma, a actividade transcurriu unha área recreativa que hai ali, no Concello de Lourenzá. No Centiño fixemos 2 tramos, un que era un poquinho máis adentro, outro
xa casi na desembocadura na ría de Foz. O Ouro Adelán tamén escollimos 2 tramos, no que escollimos, vimos necesidade de retirada de plantas exóticas invasoras tamén, e tamén obradoiros cos rapazes. O Xunco e o Cobo, que particularmente foron os meus compis, porque repartir a máis ríos, pero tamén, bueno, de máis cousas que estuvamos falando, pois eso, fotos e datos que nos fomos pasando, pois, bueno, tamén danos agradables sorpresas. Pega un micro. E despois, o Río Landro, que fixemos varias visitas tamén, como falábamos antes. Creo que o Landro poido ser dos que deron o pistoletazo de saída e dos últimos da festa, non? Vou eu. Dame este. Vale, imos pasar agora a falar dos resultados. En primeiro lugar, empezaremos polo Bosque de Ribeira. Para recordar un pouquiño o que facíamos ao ir a estudar o Bosque de Ribeira, dos 6 ríos que seleccionamos para a zona da Mariña, o que facíamos era tomar os datos sempre facendo alusión ao índice de calidade de Bosque de Ribeira. Este índice tomouse a decisión de empregalo en función de o que ven decretado no Real Decreto no que se basa todo este proxecto. Entón, os parámetros que aparecen recollidos neste índice de calidade de Bosque de Ribeira son 4 principalmente, son a calidade do Bosque de Ribeira, a cobertura, a estrutura e a naturalidade da canle fluvial do río. Eses 4 apartados poden obter como máximo 25 puntos cada un, é dicir que como máximo cada río podería obter unha puntuación de 100. Como vedes, aí hai unha pequena lenda onde veñen recollidas esas categorías que van dende o vermello ata o azul, dende a peor ata a mellor, na que según os puntos que se sacaban deses ríos, pois se lle asignaba unha categoría. Entón, recordando un pouquiño esta metodoloxía que seguíamos ao facer as actividades tanto cos centros educativos como co público que quixo participar voluntariamente, temos esta gráfica na que representamos os resultados finais. Como vedes, os ríos que obtiveron maior puntuación foron o Xunco e o Masma. Na zona da Mariña non obtivemos ningún río cunha calidade do Bosque de Ribeira moi boa. O mellor que obtivemos foi unha calidade boa. Despois obtivemos co Cobo unha calidade moderada e a maior parte deles, o 50%, tiveron un resultado máis ben deficiente. Isto vese moi ben na seguinte diapositiva, na que comparamos un pouco os resultados obtidos do índice de calidade de Bosque de Ribeira dos ríos da zona da Mariña cos da zona do norte. Hai que recordar que na zona da Mariña estudamos 6 ríos, na zona norte estudamos 15, hai unha gran diferencia en número, pero vemos que os resultados máis ou menos son un pouco similares en canto á calidade do Bosque de Ribeira. O que prima é unha calidade deficiente dos ríos, ao mesmo tempo non se obtivo ningún de mala calidade, destaca na zona norte ese río de moi boa calidade que foi o Lambre, se non me equivoco, o Lambre, e despois, como vedes, pois a calidade dos bosques pois móvese en valores de moderado e deficiente. Foi bastante complicado obter a maioría, polo menos na categoría de boa. Vale, isto foi en canto ao Bosque de Ribeira. Agora pasamos a revisar un pouquiño os resultados que obtivemos ao medir os parámetros físicos e químicos nos distintos ríos. Os parámetros físicos e químicos que medíamos eran a temperatura, miligramos de oxígeno disolto na auga, a taxa de saturación de oxígeno e despois nutrientes e o pH. En canto á temperatura, que sería o parámetro máis físico deses parámetros físicos e químicos que medimos, non hai moito que destacar. Temos que
recordar que, bueno, apuntar que todas as medicións, excepto unha, fixéronse no mes de outubro. A época do ano podería influir nesta medición, pero como vemos, todos os valores salen prácticamente iguais, sendo a temperatura media de 15,21 e destaca un pouquiño a do Ouro Adelán, que foi máis alta co resto, de 17,2, unha temperatura un pouco máis anómala co resto, pero así mesmo dentro dos valores. Despois, pasando ao oxígeno disolto na auga, recordar que todas estas medicións tamén fanse puntualmente e fixéronse o día do Obradoiro nese momento concretamente. Estes datos son moi puntuais e se tomasen agora ou noutro momento do ano poderían cambiar. Pero os resultados que nos saliron, en xeral, todos foron moi bons, todas a categoría que recibe cada un dos ríos de acordo co que di o noso Real Decreto, é de moi boa. Móvense nos parámetros adecuados, destacando o MASMA, que tamén se ve na gráfica da taxa de saturación, que obtivo un valor bastante alto. Aí vedes que temos esa escala na que se teñen que mover os distintos valores. No caso da taxa de saturación de oxígeno, estaríamos nunha categoría moi boa se estivese entre o 70 e o 105%. Como vedes, prácticamente todos son do 80 e pico para arriba, excepto o MASMA, que acadou 100%, pero ainda así todos teñen unha calidade moi boa. Despois, pasamos aos parámetros físico-químicos que teñen que ver co pH. O mesmo, igual que a temperatura e que o oxígeno, atopamos valores moi normais, de acordo ao que di o Real Decreto. O Real Decreto di que teñen que estar entre o 6 e 8,4. O normal é que atopemos valores un pouquiño ácidos, non moi neutros. Non foi no caso do Centiño, é dicir, de 6,5 ou máis ou menos, porque os nosos ríos teñen unha procedencia silicia, entón aportanlle ese toque un pouquiño máis ácido. Todos, o Landro, Cobo, Xunco, Ouro Adelán, moveronse neses valores de 6 con algo, sendo un pouquiño máis ácidos. O Centiño obtivo un valor neutro e o MASMA un pouquiño máis básico, pero sempre dentro dos valores adecuados da categoría moi boa. Vale, pasando aos parámetros físicos e químicos, vedes aquí esta tabla na que intentamos representar de forma resumida todos os valores que obtivemos para amonios, nitratos e fosfatos, e se miramos as escalas correspondente a cada un destes nutrientes, todos se corresponderían coa categoría de moi bo. No caso do Ouro Adelán, os nitratos deron 1, foi así o valor un poquinho máis distinto, pero seguiría nesa mesma categoría, e a calidade en xeral de todos os ríos da zona da Mariña foi moi boa. E hai que destacar que no caso do río Cobo, que xa comentou un pouco o meu compañeiro David, na zona onde fixemos o estudo, nesa zona do tramo, había unha pequena depuradora de auga. Entón, a mostra de auga para facer esta análise físico-química tomouse por enriba desa depuradora. E despois tamén facer referencia a que no caso do río Landro foi, verdad? Sí. Uns meses atrás houve un verquido moi grande de purins que saiu en varias noticias, como esta que poño aquí, pero como vedes, na nosa táboa de nutrientes e, bueno, nos valores anteriores, todos os parámetros móvense na categoría de moi boa. A isto, pois, pode axudarnos a destacar un pouquiño a función e importancia que teñen os ríos a hora de facer de filtro e depurar, pois, todos estes verquidos que acaban nos ríos moitas veces. Vale, agora pasaríamos aos macroinvertebrados. Ben, pois vamos a ver a parte biolóxica dos obradoiros, que sería a identificación dos macroinvertebrados acuáticos que nos sirven como bioindicadores. Na Mariña identificamos 45 familias distintas de macroinvertebrados e aquí tedes unha ilustración feita tamén polo Grupo Naturalista Hábitat de algunhas das especies máis habituais que atopamos nos ríos de Galicia. Ben, e que foi o que atopamos?
pois, nos 6 obradoiros que nos serviron para avaliar o estado ecolóxico, pois, a verdade é que tivemos boa mostra, tivemos resultados que nos dan unha seguridade para analizar o estado do río, pero ainda así atopamos cousas sorprendentes, igual que nos físico-químicos do Landro, pois foi sorprendente que tamén houbera unha boa comunidade. Como explicou recentemente na última ponencia que tivemos de vixias dos nosos ríos, Narcís, a capacidade de colonización que teñen moitos destes animais é moi rápida, entonces, posiblemente, aínda que no Landro houbera un vertido moi forte de purins, só afectaba o cauce principal e podían conservarse as poboacións en algúns dos afluentes do río e ir colonizando o treito de mostraxe que era o propio río Landro. Bueno, vedes que aquí unha táboa cas distintas ordes que fomos capaces de identificar e de localizar, e son rexistros únicos de cada familia. Así que, bueno, o máis abundante foron os tricópteros, que estaría representado por a familia Sericostomatidae, que foi a única que nos apareceu nos 6 ríos da Mariña. Ademais, é un bobio indicador, é dicir, dalle 10 puntos, sería a categoría máis alta, pero nos ríos galegos estamos atopando que é unha das familias máis frecuentes, como foi no caso da Mariña. En canto aos odonatos, é dicir, as libélulas e libeliñas, apareceu en 5 dos ríos o calopteríxido, que son os que dan lugar aos gaiteriños azuis, como o Calopteris bilbo, por exemplo. Atopamos tamén bastantes dípteros que teñen diversidade de familias, como poden ser os quironómidos ou os simúlidos, 11 moluscos, efemerópteros, e en canto a hemípteros, o máis abundante, sin duda, foi a familia Guerridae, que estaba en 5 dos ríos, son os zapateiros, son os máis fáciles de ver cando facemos o obradoiro, que xa os podemos ver dende a orilla. E vedes que hai acariformes, que son arácnidos, teñen 8 patas, e só hai o ácoro acuático, que apareceu en 5 dos ríos tamén. Bueno, de outras ordes tivemos números un pouquiño máis baixos. En canto aos tipos de río que escollimos, isto é información en canto a caracterización, decisión previa que tivemos que facer cando estábamos analizando os ríos nos que íbamos a traballar. Os tipos de ríos están marcados de novo polo Real Decreto 817 do 2015. Sí. Vemos que os ríos máis grandes, que son o Landro, o Ouro e o Masma, pois polo seu caudal e pola súa capacidade para soportar unha comunidade maior, pois teñen uns límites de referencia un pouquiño máis altos. En canto aos ríos un pouquiño máis pequenos, que son ríos costeiros cantabro-atlánticos, Cobo, Xunco e Centiño, pois non son tan exixentes eses límites de referencia. Houve algún que se quedou cerquiña de cambiar de estado, pero, bueno, a verdade é que non houve non habería problema por cambiar porque, bueno, estaban en valores intermedios. Isto non o expliquei moi ben, pero si queredes podedes facer preguntas que non dixen na introducción, tamén as persoas que estades na sala. Ben, vamos a ver o que nos sei. Sen dúbida, o que tivo maior índice foi o Masma. Atopamos fixeron aquí Paula e David unha boa mostraxe e chegamos a cadar 174 puntos sumando puntuacións de familias que en moitos casos suman de 2 en 2 e 2 en 3. O río Landro tamén acadou 158 e o Cobo 137. É dicir, estes 3 ríos acadaron un bo estado ecolóxico. Unha comunidade pois, que está nun estado bo. Ainda así, ningún dos ríos este ano na Mariña acadou o moi bo estado e, de feito, quedáronse bastante longe. Un pouco máis preocupante sería o río Xunco e Ouro, que están nunha categoría moderada, e, sobre todo, o Centiño, que se cadra ten bastante influencia o punto de mostraxe, porque fixémolo moi cerquiña da desembocadura, no tramo baixo, no cal, aínda que había corrente, en ese tramo non ten efecto de salinidade, sí que está moi cerquiña de que haxa ese efecto de salinidade, posiblemente haxa algunhas familias
que aí pois selles máis complicado sobrevivir polas condicións da auga. Ben, como desglosamos un poquinho o índice? Bueno, IBMWP significa Iberian Biomonitoring Working Party, un índice que está tamén no Real Decreto, que se leva utilizando, por exemplo, en Cataluña, como nos decían Pau, Narcís, máis de 40 anos. Bueno, pois podemos desglosalo un poquinho polo tipo de familias. Hai familias que teñen puntuación de 10, que son as azuis, que son moi bons bioindicadores. E as que teñen puntuacións de 1 e 2, como poden ser os oligoquetos ou os insectos, os dípteros quironómidos, son capaces de sobrevivir en casi calquera auga. Pero é moi importante que haxa unha comunidade ampla de todos os valores. Así vemos como nos ríos Landro e Masno, que son os que tiveron ao final unha puntuación máis alta, temos bastantes familias de 7 ou 8 familias de puntuación moi boa, vale? Pero suelen ser as máis predominantes, pois as que teñen puntos de 3, 4, que atoparíamos en ríos en estado deficiente, pero tamén en estado moderado, bo e moi bo. Hai outro índice que se pode facer, pois macroinvertebrados, unha vez que collemos a mostra, pois identificamos todo e despois tratamos de devolvelos vivos á auga. Conseguímoslo no 99% dos casos, algún pode morrer pola manipulación, pero podemos facer tamén unha nota media, que sería a puntuación promedia por taxón, non? Así vemos que nos ríos Ouro e Adelán, que foron os que peor índice acadaron, teñen unha puntuación de 5,55 e 5,69. E os que tiveron unha puntuación máis alta foron o Landro e o Cobo. Por que o Masma non? Pois porque había un número moi grande de familias. Vale, entón, o Landro, con 6,87, foi o que tivo maior puntuación media das familias que fomos capaces de identificar. Así, pois, quedáronnos 3 ríos en estado bo, 2 en estado moderado e un deficiente. Non tivemos os extremos, é dicir, tivemos resultados intermedios. Non houve ningún río en estado ecolóxico malo, nin en estado ecolóxico moi bo. Aquí temos os datos preliminares do 2025 para os 15 ríos que analizamos na Coruña, e sí que vemos que por primeira vez atopamos un río con moi bo estado ecolóxico, con unha barbaridade de puntos, que foi o río Anllóns. Tamén houve outro que superou esa puntuación, que foi o Brexa, se non me equivoco. Ainda así quedou en estado bo, porque o tipo de río fai que eses límites de referencia varíen. Imos velo mañá en profundidade, os ríos da Coruña, vale? E agora pasamos a, unha vez analizados os ríos, cales foron as tarefas de voluntariado. Bueno, o voluntariado é unha das cousas tamén máis bonitas do traballo que estamos facendo, porque imos coñecendo xente que lle motiva o de cuidar a natureza como nos está motivando a nos tamén. Non? Temos unha das cousas que máis nos gusta, aparte de facer o noso propio traballo, é que hai moita xente, moitos voluntarios repiten. E cando da verdade que é unha cousa que nos motiva moitísimo e tamén é algo que dice que o mellor estamos facendo as cousas ben. E, bueno, temos grandes amigos, sobre todo ahora na Mariña, que nos fa falta máis xente, apúntense por ano que ven, inda que poden engañar, moitas veces estivemos discrepando hasta fai moi pouco os compañeiros, temos que ter en conta que na Mariña fixemos moitísimos menos ríos que na zona da Coruña Norte, pero aquela, pois, bueno, tamén hai que cortar, romper unha lanza a favor dos mariñanos. Aquí temos o resultado do lixo. O lixo fomos o campeón aquí é o Landro, porque aparte, aquí temos as imaxes, fomos ao día seguinte da romería do Naseiro e a pesar de que xa pasaran un pouco os servicios de limpieza, nos vimos todo isto, o sacamos do río, 62. Nos ceñimos nas beiras do río, mas o resto
no puramente que había no río, 62 kilos en un treito moi pequeno. Bueno, despois hai outro caso de ouro de lã, que en teoría íbamos a quitar plantas exóticas invasoras, pero, como sabedes, o lixo pois aparece por moitos recursos. Despois, no apartado das especies exóticas invasoras, salientamos un detalle que, ao contrario que nos pasa na zona da Coruña, hai dúas plantas, sobre todo, que máis abondosas ali que o mellor aquí. A Crocosmiflora, que aquí tamén hai, e a Fitolaca americana. Aquí, a campeona, sin duda, é a Tradescante. Pero vemos que na Mariña, un dos detalles que nos... Bueno, a Crocosmia, sabedes que é unha pasada, e as cantidades de kilos que damos quitado, no propio Landro, que o Landro está sendo campeón tamén, no Landro, a verdade é que nos viñemos con moi bo sabor de boca, porque chegamos e vimos unhas manchas en principio nos parecían inabarcables para facerlo nunha xornada, e, bueno, vimos con os voluntarios que era, ¿verdad?, para sacarse o sombreiro, e 54 kilos e incluso nos choveu algo. Moi ben, nos viñamos moi contentos e espero que eles tamén se quedaran moi contentos. Participación na zona da Mariña, aquí temos que ter en conta os obradoiros que salientamos, os obradoiros dos coles, non? Que é unha cousa que tamén moi interesante para formar a xente do futuro, que van a ser os, como decimos sempre, e de ser os legítimos herdeiros deste planeta, pois temos que mollar e entender por que hai que cuidar os vosos ríos. 4 obradoiros abertos ao público, rutas divulgativas tamén, tamén 16 actividades de especies exóticas invasoras, como dixemos, e charlas, que é o que estamos facendo tamén aquí, pois, bueno, 76 en total, 76 personas que non 76 actividades, sino 76 personas que chegaron a participar. Volvo a repetir, nos ceñimos a 6 ríos contra 15. Aquela, bueno, está máis que aceptado e é a nosa primeira aventura na Mariña, daquela para o ano, pois contamos de que sea moi bonito. Bueno, pois despois de ver os resultados dos 3 parámetros principais que medimos, o bosque de ribeira, os físico-químicos e os macroinvertebrados, chegamos a unha serie de conclusións. Primeiro, queríamos salientar o estado medio en xeral de cada un destes puntos que medimos e, bueno, chegamos á conclusión de que realmente o bosque de ribeira nestes ríos nos que traballamos este ano na zona da Mariña, pois deixaban así un pouquiño que desexar, porque a media é que o seu estado está nun mal estado de conservación, nun deficiente estado de conservación. Foi o que salientou principalmente. O que nos deixa así un pouquiño de mal sabor de boca. En cambio, todos os parámetros físicos e químicos acadaron a categoría de moi bo, tanto temperatura, oxígeno, pH e nutrientes, cousa que, como dixen antes, pode cambiar no outro momento que fagamos a medición, pero no momento de facer, aplicar toda a metodoloxía do proxecto, a calidade da auga foi moi boa. Ainda tendo en conta todas estas zonas que tiñen así algunha problemática de verquidos ou de estacións depuradoras. E, en canto ao índice de macroinvertebrados dos nosos principais bioindicadores do estado de conservación destes 6 ríos, diría eu, pois non chega ao bo como tal, é unha cousa intermedia entre bo e moderado. Está aí nun limbo que esperamos que co tempo, se continuamos facendo o seguimento desta zona da Mariña, pois vai cambiando máis ben en xeral os 6 ríos a bo. A vos.
Entón, facendo así un pequeno podio dos mellores ríos e os peores ríos, tendo en conta todo isto que acabamos de comentar, o bosque, os parámetros físicos e químicos e os bichiños, o peor río foi o río Centiño. Bueno, destacar que, como dixo Roi, os macroinvertebrados fixéronse nunha zona que houbo que adaptar para a accesibilidade do centro educativo, entón pode influir un pouquiño no resultado que sale. Físico-químico, aínda que o resultado foi moi bo, compite un pouco máis a calidade do bosque de ribeira. Entón, así a grandes rasgos, tendo en conta as tres cousas, foi o peor río. E os mellores foron o Masma por excelencia, sobre todo a nivel de macroinvertebrados, e no segundo posto pois puxemos o Landro, tendo en conta todos os parámetros. Outra das conclusións ás que chegamos foi o noso impacto social na zona da Mariña. Hai que recalcar outra vez, como dixemos antes, que é o noso primeiro ano traballando ali. Entón, aínda que pode parecer baixo, porque unha cousa son as actividades que fixemos con centros educativos, que aí imos ter sempre moita rapazada, e as persoas que veñen as actividades abertas ao público, pois a participación foi menor porque o primeiro ano ali estamos espallando este proxecto, pero aínda que non foi moita, e todas as persoas que viñeron repetiron, concienciáronse un montón, foron espallando pola Mariña a nosa labor, entón, baixo, pero entre comiñas. Respecto ás perspectivas do proxecto, pois seguir traballando para acadar a moita máis xente e quizáis nas futuras visitas previas que se podan facer a estes ríos replantexar un pouco mellor os puntos nos que se fan, porque o que vimos é que comparando coa zona norte, coa zona da Coruña, estes ríos realmente, excepto dous, eran bastante inaccesibles, dificultando un pouco pois a toma de decisións de onde facer as actividades. O que pasou, por exemplo, co Centiño, que tivemos que reubicar puntos para poder facer accesible, que ao final é o que busca o proxecto, que sexa unha cousa accesible a toda a población e facilitar que as persoas veñan e se animen a facer estas actividades para que salgan concienciadas. Non sei se queres engadir algo máis de perspectivas do proxecto, pero, bueno, como con todo, seguir mellorando. Por último, non queríamos rematar a presentación dos resultados da zona da Mariña sen deixar de agradecer a todo o mundo, basicamente. A todas as persoas voluntarias que viñeron ás actividades, principalmente aquelas que repetiron, que salen por aí na foto, a todos os centros educativos, tanto ao alumnado e sobre todo aos docentes, porque parécenos moi importante que os docentes se interesen en facer este tipo de actividades máis dinámicas e que sacan aos rapaces e as rapazas á natureza para que se conciencien máis, ao Grupo Naturalista Hábitat, sen o cal non sería posible o proxecto e o seu apoio foi fundamental, grazas a todos os compis, a todos os concellos que estiveron implicados pois nas zonas nas que fixemos as actividades en cada un dos ríos e, por suposto, a Augas de Galicia, que é a entidade que financia este proxecto. Bueno, repítense as fotos, pero, bueno, para que vexades ben, cos centros educativos a participación que tiñemos, así que estamos loitando polas xeracións futuras e, bueno, as nosas principais voluntarias na zona da Mariña e traballando con nos. Con isto, pois, moitas gracias pola vosa atención e mañá faremos o mesmo, pero coa zona norte, coa zona da Coruña, así que esperamos vos para que vaiades cunha visión global de todo o proxecto. Hai preguntas? Non sei se hai preguntas. Sí? Sí. Vale. Eu dando tempo por se alguén ainda está escribindo algunha online, quería preguntarvos se consideraríades que variarían os resultados se tomades as mostras
fisicoquímicos, macroinvertebrados noutra época do ano? Sí, sí. Bueno, aí... Queres Eu contestar? diría que sí. Sí, Sí, estamos... pero por qué? Estamos a cantidad de capa do volumen de auga que pode haber no río tamén. É un factor. A ver, nesta primeira quenda da Mariña fixemos algún obradoiro por duplicado, tivemos resultados dispares. Incluso facendo no mesmo sitio podes atopar por motivos de fenoloxía que hai algunhas especies que son menos detectables en certa época do ano. Tamén as condicións ambientais fan que a hora da amostraxe poda haber cambios. Hai algunhas especies que tenden a refuxiarse dentro do sustrato, non? Cando chove moito. E cando facemos unha broma, porque nós, a verdade é que cando vamos aos ríos, vamos con moitísima ilusión da parte dos macroinvertebrados de sacar moito para que as persoas participantes pois o disfruten e tamén para que aprendamos a identificar máis. E hai ocasións nas cales, pois pola choiva dos días precedentes, non saen os bichos. E simplemente non é que estés facendo mala amostraxe. De feito, estamos un pouco forzando o esforzo porque non os conseguimos sacar. Pero a nós como organizadores da actividade, iso danos unha tristura que nos desanímanos un pouco cando nos salen menos animais. Pero, bueno, é o estado do río. Na primavera, pois, haberá posiblemente outras familias que sexan máis abundantes. E no inverno, pois, igual é máis difícil de detectar. Moitas destas especies teñen estrategias de resistencia fronte ás condicións extremas, entonces tenden a esconderse. Claro, pero iso é en canto aos bichiños. En canto aos parámetros físicos e químicos, claro, dependendo da época do ano, sobre todo a temperatura, variaría. Non sei se moito, se houvese fenómenos extremos, sí que podería ser un cambio extremo a ter en conta, que, por exemplo, siga aumentando a temperatura e teñamos os ríos en outono con temperaturas moi altas, é o que máis podería cambiar. E o resto, pois claro, vai depender moito de se houve verquido, se hai calquer tipo de contaminación que poida afectar aos parámetros que medimos. Ben, é certo que, como comentamos na primeira charla na que introducimos todo o que íbamos facer, que tamén hai causas naturais que poden facer variar estes parámetros, pero bueno, sí que pode influe a época do ano na que se fai a amostraxe. Nos fixémolo prácticamente todo nestes 2 últimos meses. 2 preguntas. Leo en alto, vale. A nosa compi Mari, todos os bioindicadores teñen peso, por iso se valoran, pero nesa media pesaría máis a vida no río, ou cal sería a primeira alarma? Macroinvertebrados? Contesto eu, contestas ti. Quen contesta? Eu podo contestar, pero... Pero poñémolo en común, sí. Sí. Gracias. Ben, o primeiro que se pode detectar son os fisicoquímicos. Se ti estás medindo o verquido, esa mostra de auga pois vai estar contaminada. Os bioindicadores van a ter unha resposta un pouco atenuada, pero moito máis duradeira no tempo, porque hai algúns que son moi lonxevos. Estamos falando de meses e incluso de anos, incluso hai libélulas que chegan a estar 5 ou 6 anos dentro da auga, como larvas, que despois teñen a súa fase adulta voadora, pode ser moi breve ou máis longa, pero que se durante o ciclo vital dese animal aconteceu algún evento catastrófico, pois vai a morrer. Por exemplo, os mexillóns de río chegan a vivir 70, 80 anos. Si isto aconteceu, por exemplo, cando se fixeron as concentracións parcelarias, ou alterar a xeoloxía, puido haber contaminación de pH moi ácido nun momento moi puntual, igual hai 30 anos. Pois eso puido provocar a descalcificación das cunchas dos mexillóns e que a comunidade inteira falecera nun momento puntual. Entonces, pois, ese río perde un gran valor. Estivo moi atenta Mari, porque isto é algo que bueno, son preguntas que salen cando estamos facendo as actividades,
deixando a un lado o bosque de Ribeira, que é algo, pois, un bosque está aí durante moito tempo, pode haber máis diversidade, máis cobertura menos. Se houvese algún tipo de impacto, contestou ben, serían os macroinvertebrados, que é algo que sempre, eu sempre decía, se tivese que elixir de todos estes un solo para avaliar a calidade dos, bueno, o estado ecolóxico dos ríos, serían os macroinvertebrados, porque son os indicadores aos que lles vai afectar todo o resto. Sí, bueno, eu comentar, nada, reafirmar todo o que decides vos, porque, a ver, xa de pequenos, por aí sempre nos chamaba a atención cando había contaminacións nos ríos, que o primeiro que vemos son as troitas mortas, por aí, bueno, eu que vivín algunha contaminación ali no río Barcés debido ao tema dos lignitos, sempre a xente sempre se queixaba das troitas, pero claro, as troitas é o máis visible. O que non se ve, pois, os macroinvertebrados, ainda querendo velos, a veces non os damos visto. Imaginade nun caso así. Creo que había outra. Si, pregunta de Luis Moreno, moi bo traballo, parabéns, moitas grazas. Poderíades repetir cal é o Real Decreto do que falabades? Bueno, é o Real Decreto 817/2015 de seguimento e avaliación das augas superficiais, un pouco resumido. Sí, porque todas estas cousas teñen nomes longuísimos. Para ubicarnos, que, bueno, sempre facemos nas presentacións, estamos seguindo a normativa europea, que é a Directiva Marco da Auga, na cal xa se inclúen estas análises con bioindicadores e tamén cos outros índices dos que falamos, bueno, unhas sustancias prioritarias, non? Nos utilizamos aquelas que a lei española transpón, que sería a lei de augas, que se desenvolve neste Real Decreto. Entonces, pois, temos os límites de referencia para os distintos estados ecolóxicos, para as distintas categorías de estado químico, que afortunadamente non tivemos ningún que baixara de moi bo. Pero, bueno... Pero é algo que pode pasar. De feito, ano pasado, pasou. houve un río que non foi moi bo. Foi bo, Foi pero... bo porque había nitratos. Exacto. Bueno, en ese Real Decreto hai moitísima información que hai que peneirar e un pouco o obxectivo do Grupo Naturalista Hábitat é seguir a lei, seguir a referencia, pero facela accesible para a cidadanía. Por eso é un proxecto de ciencia cidadá. E xa estaría. Nada, mañá pechamos as actividades de Vixias dos Nosos Ríos 2025 con as actividades da zona norte. Vamos a facer unha última visita ao río Eume e pola a mesma hora que hoxe, ás 8:30, vamos a facer a derradeira charla cos resultados dos ríos da provincia da Coruña, así que estades todas e todos convidados a escoitarnos de novo. Moitas grazas.